Agora vou explicar o sistema solar. O sistema solar ten 9 planetas e unha estrela, que é o Sol. O Sol é unha bola solar ardente, que é a máis próxima da Terra e coa luz e a calor dá lugar á vida no noso planeta. Agora vou explicar os planetas. Mercurio é o planeta máis pequeno e é o máis cerca do Sol, pero non é o máis caluroso. Venus é o planeta máis caluroso porque atrapa os rayos do Sol. Terra é o planeta onde vivimos e ten máis auga que Terra. E cando fai o movimento de rotación dá lugar aos días e as noites, que tarda 24 horas, e xira a Terra sobre si mesma. E o de traslación xira alrededor, e o movimento de traslación xira a Terra alrededor do Sol. E dá lugar ás estacións do ano, que son primavera, verán, outono e inverno. Marte é o planeta vermello, tamén chamado planeta roxo. É parecido á Terra, pero non ten nin vida nin auga. Xúpiter é o planeta máis grande, está formado por gas. Saturno, reconocido polos anéis, é o planeta máis grande. É o segundo planeta máis grande. Urano está feito de xeo. Neptuno tamén está feito de xeo. Plutón é o planeta máis pequeno e o máis afastado do Sol.